Primeira das mobilizacións dos traballadores de Vertifil en Moraña exixindo a readmisión de 5 compañeiros. A dirección da empresa anunciou o seu despido por sorpresa no medio das negociacións para a mellora do convenio colectivo. A nosa sorpresa foi que a dirección accedeu á reunión con un asesor que viña falando en nome do que é do accionista principal se nos comunicou que tiñan previsto facer unha labor, unha medida quirúrxica, eles chamaban, para despedir para intentar que a empresa que eles dicían a desgazar a estrutura. Esa medida cirúrxica pasa polo despedimento deses 5 empregados e o anuncio dun expediente de regulación temporal de emprego para todo o cadro de persoal. Ante o novo escenario, o comité de empresa tentou sen éxito paralizar os despedimentos e que os 5 afectados se incluísen no ERTE. A empresa non accedeu a retirar os despidos, o que nós consideramos que é un acto de mala fe, porque se fan os despidos antes da negociación do expediente de regulación temporal de emprego. Son claros casos de antigüidade, que é unha limpia encuberta. Nós na CUT somos conscientes de que se leva facendo desde hai varios anos. A dirección da compañía especializada na fabricación de tecidos alega que a reestruturación do persoal e o ERTE débense ás consecuencias da pandemia, un argumento que non convence os traballadores. A carga de traballo non variou sustancialmente. Pensamos que a medida esa que está fora de lugar, sen antes explorar outras vías que poidan solucionar o que pensamos que é unha situación puntual por mor da pandemia na que estamos vivindo. Dende hoxe os traballadores teñen en marcha un calendario de movilizacións que podería rematar en folga. Temos previsto tomar calquer tipo de medida. En principio serán movilizacións máis lights, por decir así, como estas, pero vamos, estamos dispostos a tomar calquer medida dentro da lei, vamos, incluso a folga, vamos, se fora necesario. Malia a situación dos 5 traballadores despedidos, as negociacións pro ERTE continúan segundo previsto coa primeira das xuntanzas este vindeiro mércores.